A concelleira de Servizos Sociais Marisol Villar e a directora do CIN Julia Beiro debullaron esta mañá a programación deseñada dende o seu departamento co gallo do Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Entre as actividades destaca a campaña de sensibilización que vai a levar a cabo o Concello, baixo o lema Noia di non á violencia de xénero, a que convidan a sumarse os locais hosteleiros e negocios da vila, así como tamén o resto de entidades e clubs do municipio. Campaña na que invitamos a participar a comercios, hostelería, asociacións, clubs deportivos da nosa vila, coa finalidade de visibilizar e concienciar a toda a nosa veciñanza contra a violencia de xénero. Por iso, podedes poñer un cartaz no escaparate ou pegar un vinilo para que se vexa Noia di non a violencia de xénero. Un dos actos principais levarase a cabo o propio 25N, no que tomarán parte tamén os centros educativos do municipio, e consistirá nunha concentración e posterior lectura dunha declaración institucional. Contaremos coa participación dunha representación do alumnado de secundaria da nosa vila. Estará presente o IES Campo de San Alberto, o IES Virxen do Mar e os centros educativos Xaime Balmes e María Asunta, aos cales os 4 damos as gracias pola participación. Sempre que se chaman, sempre están aí. Cada centro participará neste acto con unha actividade que a rapazada está a preparar para amosar o seu compromiso con unha sociedade en igualdade e sin violencias. De seguido faremos un minuto de silencio en recordo de cada unha das vítimas mulleres falecidas ao longo deste ano por violencia de xénero. Dende Servizos Sociais convidan tamén a participar no concurso Rachando co Medo, que este ano chega a súa 4ª edición. Ata o día 28 de novembro está aberto a participación ao 4º concurso Instafoto Rachando co Medo. Damos a continuidade que levamos, esta é a 4ª edición, vanse repartir 8 premios en forma de vales de compras, de un primeiro premio de 200 euros, un segundo de 100, un terceiro de 75 e 5 cuartos premios de 30 euros cada un, que eses 5 cuartos premios van a ser decididos polo público, non? Os que máis likes teñen. Como en anos anteriores, iluminarase de morado a fachada da Casa Consistorial do 23 ao 29 de novembro e levarase a cabo tamén a Caravana Morada, onde se ofertarán todos os recursos dos que dispón o Concello nesta materia. Todas as actividades programadas están subvencionadas polo Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero.